Que interés pode ter a estas alturas que un decreto que foi consensuado absolutamente por sectores sindicais, políticos, en fin, APAs, de todo tipo, pois haya que darlle unha volta para darlle satisfacción ao Partido Popular. Eu creo que ten pouca lógica ter mantido que ese era o decreto, en fin, esa era a norma sobre a cual tiñamos consenso e agora decir, eu o digo con todo respeto para o PSOE, que bueno, que en fin, non mantemos xa o que decíamos hasta aí un mes e agora pois temos que facer un novo para dar ou contentar non se sabe que aspiracións eu creo que pouco lexítimas do Partido Popular. Non? Eu creo que unha dos puntos, despois sobre todo da gran manifestación que houve outro día, que eu creo que non pode que volva o consenso lingüístico. É evidente, non? Que é o Partido Popular que enracha o consenso lingüístico, fai pensando que así dá satisfacción a parte do seu electorado, basicamente a parte máis extremista do electorado do Partido Popular. Eu creo que baixe unha apariencia pois, en fin, de máis de guante de seda ou máis, pois máis entre comillas, centrista, pois en realidad estamos ante un Partido Popular de, en fin, do corte máis puro e duro, non? Queres decir, aznariano, por entendernos, en unha, en fin, nunha denominación que pode entender todo o mundo, de FAES, diría eu, non? Ben, e claro, eso tamén ten que ver con precisamente co que vostede di, de que unha das cousas primeiras sea, bueno, pues dar unha batalla contra un dereito elemental recoñecido en toda Europa e en todo o mundo democrático e civilizado, que é o dereito ao aborto, non? Tamén desde a falacia de que se impón prácticamente como quen di o aborto á xente, non? Ese é un dereito, non significa que ni o aborto en si mesmo desexe ninguén, ni que as propias mulleres o desexen. En calquer caso, un dereito que, xa digo, está contemplado en todo o mundo democrático e tal. Bueno, pues que den unha das primeiras batallas en esa cuestión, expreso o que digo, porque estamos tamén con un PP que, bueno, se apoia claramente nos sectores sociais integristas, ayatólicos, diría eu. Bueno, o Bloque está salido dunha Asamblea Nacional, cos deberes feitos, ten unha liña política e ten unha nova dirección. A partir de aí, as eleccións europeas para nós son eleccións importantes, vamos a dar a batalla en esas eleccións, non vamos a pasar, a pesar do marco existente que non vamos a descoñecer, e, desde logo, pues, vamos a facer o posible para que, e así o vamos a conseguir, para que o BNG teña representación no Parlamento Europeo, non? Tendo a convicción de que, obviamente, o Estado, o Bloque Nacionalista Galego, ou, desde logo, dos problemas galegos ali non se falará, non? A Executiva do BNG distribuiu as funcións pensando en que persoas podían leválas mellor adiante, e, bueno, e obviamente, pues, home, si dentro do Bloque Nacionalista Galego as mulleres tamén, como, en fin, é normal, pois son persoas cualificadas políticamente, pois a pregunta sería ao contrario, por que debería ser relevante que algunhas mulleres pois ocupen cargos evidentemente importantes de responsabilidade no BNG? Eu incluiría dentro da normalidade, non? Eu vou a ser o líder do Bloque Nacionalista Galego, iso é obvio, pero a partir de aí estou pola dirección colectiva do BNG e tamén por, bueno, ter funcións no sentido de que, bueno, necesitamos revitalizar a nosa organización no interior, faremos o esforzo por ter, e eu farei, non, personalmente, por ter máis contacto directo ca organización, cos afiliados e afiliadas, e, dende logo, pois farei tamén o que tamén dixen, que dedicarme ao contacto ca sociedade, a escoitar as súas propostas, a oílos e tamén dar as nosas alternativas, non? O sector lácteo galego, é dicir, terá solución somente se se cambia un marco no que estamos inseridos na Unión Europea. Que é absolutamente necesario e fundamental é modificar o status quo que temos na Unión Europea. E para iso, claro, hai dúas premisas. Unha que a Unión Europea ten que querer e dúas que o goberno español ten que defender absolutamente esa modificación do status quo. Si estamos pola Europa famosa da cohesión, ¿no? E da converxencia, ¿no? Para eso é necesario que a Europa se plantee que os territorios teñan posibilidade de converxer no económico, no social, etc. E aquí non está pasando, ¿no? A Unión Europea utiliza o libre mercado cando quere, ¿no? Tamén o goberno español e outros gobernos, porque fíxese vostede, ¿no? As cuotas son regulación ou non son regulación? As cuotas para que se puxeron e por que se puxo unha cota asignada ao Estado español que a repercusión que ten en Galiza pois menor do consumo interno frente a cotas
É moito máis alado. A política común de pesca está regulada ou non está regulada? É dicir, se nos impediu ou non se nos impediu o acceso libre a aguas comunitarias na entrada ao mercado común. E por falar de cousas reguladas, a construcción naval en Europa ten a regulada a Unión impedindo construirlle barcos a, en fin, a un astelero como os de Fene ou como Astano, ou non? Por lo tanto, claro, a falacia do libre mercado, que, en fin, se usa, digo falacia no sentido de que se, cando un sector pues, non se quere, en fin, protexer, etc., se di que é imposible facelo, pero outro, sin embargo, cando hai que responder a outros intereses, aí sí que hai regulación.